Claro. Non, sino que si non salgo eu no espello. Vale, xa está, cando queiras. Bo día, somos unha pequena representación de terceiro e cuarto da ESO e imos vos facer unha entrevista. Estamos moi agradecidos de tervos aquí e presento vos aos meus compañeiros Paula, Lucía e Adrián e eu son Iria. A que se debe o contraste entre o nome do grupo de Ningures e o título do vosso primeiro disco aquí? Ten algo que ver coa mochila de portada? Pois é irónico porque o nome e o título do disco parece que din cosas diferentes, pero en verdad ten algo de sentido. É dicir, nós chámonos de Ningures porque nun comezo chábamos 14 persoas no grupo e éramos casi cada unha de unha parte distinta de Galicia, uns de Bergantiños, outros de Fonsagrada, outros de Santiago. E chegou un punto que era, onde sodes? Xa non sei xo coño, veñe, de Ningures, e chámonos así. E o nome do disco, paradóxicamente, co nome do grupo, quixemos poñer ese nome porque tocamos música de aquí, música de raíz, música galega, pero tamén con influencias de outras partes do mundo, de outros povos, outras sonoridades que non a priori non se asemellan tanto a galega, pero sí, hai certa conexión entre o nome do grupo e o nome do disco. Sí. Para a publicación do álbum fixestes unha campaña de micromecenado. Podeis explicarnos en que consiste e que vos parece a experiencia? Pois mira, a crowdfunding que fixemos, digamos que é unha axuda de toda a xente. Nos lanzamos un proxecto, calquera pode lanzar un proxecto e toda a xente é a modo de un mecenas. Ti, calquera persona, pois pode axudar, e a xente axudou moitísimo. Tiñamos, non sei canto tiñamos de límite, pero bueno, a xente, a verdade é que se implicou moitísimo co tema. Levámoslo facilmente adiante, o sea, sacámoslo. Non queremos quedar aquí de sobradas nin de sobrados, pero esa cantidade levámola moi fácil adiante. E nada, pois o que consiste eso, pois nada, lanzar o proxecto, lanzas o que queiras, o disco, lanzamos o que tiñamos pensado na mente, e nada, unhas pequenas axudas, pequenas recompensas. Nós, por exemplo, tiñamos 5 euros para quen queira axudar, aportar, porque non quero nada, pero quero axudar no proxecto, por 5 euros. 7 euros era o digital, xa 12 euros era o CD, 15 a camiseta, 20 o pack completo. Bueno, tiñamos ademais por outra cantidade o pack Fonsagrada, o pack Bergantiños. Pequenas experiencias ou pequenos agasallos para esa xente que colabora co proxecto. Bueno, digamos que así se foi desenvolvendo este proxecto. E nada, que desenvolveu no disco, aquí, en Ningures, aquí. E nada, máis ou menos consiste niso. Por que tocades música tradicional galega e non outro estilo de música que pode estar de moda agora? Facemos entre os dous. Sí, a resposta desta pregunta creo que vai variar en función de a quen lle preguntes do grupo. Quero dicir, cada un de nós tivo unha iniciación co mundo da música tradicional diferente ao outro. Por falar de nós os dous, que somos que estamos aquí, eu, por exemplo, veño dun aspecto máis clásico, igual formei no conservatorio como violinista, pero a vez iniciei-me no mundo da música tradicional a través dos cantos de reis, con Mini, musicólogo, político, unha persoa maravillosa do país. Digamos que foi así, desde pequena, aprendendo cantos de reis, aprendendo como se toca, como se canta, músicas e formas de adornar tradicionais de aquí. E foi así como empecé eu a música tradicional. Pero claro, hai outra xente do grupo que desde moi pequena empezou a ir a asociacións culturais, a aprender a tocar a pandeireta, a bailar, a tocar a gaita. Tú veches tamén o teu acercamento distinto ca música tradicional por asociacións, de casas galegas, todo iso, sí. Sí, digamos que todos vimos de mundos, todos temos en común a música tradicional,
pero vimos de mundos diferentes, non? E decidimos tocar música tradicional porque é o nexo común entre as 7 persoas que estamos agora no grupo. Nos, por exemplo, os que estamos aquí, estamos nunha asociación, non? Vos estades, ti tamén, supoño. Claro, todo o mundo empezou nunha asociación, o que non empeza nunha asociación é bebendo da nosa música, da raíz. É o que nos une, basicamente, e por iso facemos. Pero tamén o que vos decimos, o que vos dixemos antes, nos collemos a música da raíz, que é a que nos fomos nutrindo desde pequenos, pero claro, veñen influencias de outros países, máis ou menos tamén vai... A música tradicional é o nexo común entre todos, digamos. Por eso é o que facemos, é por eso é o estilo que tocamos. E mesturamos cousas e por eso é. Iso é. Pensade que se incrementou o número de xente nova que escuita música tradicional nos últimos tempos, ya que se debe? Sí, mira, objetivamente sí, que se incrementou moitísimo, sobre todo últimos anos, tanxugueiras, vamos a decir. Sí. Foi o pistoletazo de salida, as tanxugueiras. Tanxugueiras e outros proxectos tamén como Bayuca. Bayuca, sí, que se empezaron a chegar, beben da música tradicional, pero a chega con outros ritmos, outras sonoridades, a outra xente. Sí, son capaces de expresar música tradicional pero con outras linguaxes igual. É dicir, ti de entrada vas a un concerto de Bayuca, se non conoces nada de música tradicional, igual non pensas, bueno, isto é algo que tocaban as pandereteiras fai 50 anos non aprende, non? Pero é o certo que sí, é que ven de aí, entón mola porque eso, son linguaxes diferentes, igual máis frescas ou máis modernizadas, por decirlo de alguma forma, porque tamén son músicas electrónicas que digamos que tampouco teñen que ver ca tradición así a priori, pero eu creo que están conseguindo logrando outras bases xeracional das músicas, que conseguir que se sigan conservando esa escoitar música tradicional pero con outro aire, igual máis electrónico ou máis pop ou bueno. E o pistoletazo de salida eu creo que sí que foi as tanxugueiras que home, foi salir en Eurovisión e o instrumento máis demandado e que a xente máis comprou foi a pandeireta, por algo é. E agora está moi de moda. De feito, Rosalén sacou un disco de raíz, sin ser galego, quero dicir, a península dáse moito valor á música tradicional. E é máis, nós, falando como grupo de Ninjures, pasounos varios casos curiosos, mesmamente, na presentación da Malatesta, nos tocamos, digamos que tamén, o que vos decimos, partindo da raíz, bebemos de outras músicas, por exemplo, latinas, que veñen de Latinoamérica. E, por exemplo, temos algunha canción ou un tema que achega a esa xente que non ten nada que ver co tradi, de feito. Nos salimos da Malatesta e houve persoas que ao día siguiente ou nesa mesma semana preguntaron por onde se facían foliadas. Tamén vai por aí o tema. No concerto do San Froilán nos estábamos tocando, por exemplo, non sei, sería o tango, ou non sei que, e había abaixo un bailando breakdance, ou non sei. Quero dicir, son músicas, actualmente fanse músicas que achegan ou intentamos que abrir a ese público, pero sempre partindo da raíz. E, bueno, tanxugueiras, a raíz de tanxugueiras, Bayucas e toda esta xente, pois, vamos a decir, sin prexuizos, abríndonos a toda esa xente. Que papel ocupa a música nas vosas vidas? E nos tempos que ocorren, é posible vivir dela? O do papel nas nosas vidas, eu diría casi fundamental, non? Claro. Para persoas músicas, especialmente, pero tamén para a xente que non se dedica profesionalmente a música, o sea, vos escoitades música todos os días, seguramente. Non, entón, como forma parte do teu día a día, é capaz de cambiar o teu humor, é capaz de levantarte, baixarte, quero dicir, animar unha festa, vas no bus, vas escoitando algo. O sea, a música é fundamental, realmente. Que se pode vivir dela, pois gustaríame saber a verdad. É dicir, hai proxectos que é máis fácil que se vendan, digamos, ou que consigan tocar en certos festivais, ou que consigan ter un número mínimo de concertos, digamos, que nos que ti poides ter un sueldo mínimo, digamos.
Pero bueno, hai que saber facelo, é un traballo como outro calquera e hai que tratalo como tal, pero claro, a veces cando falas de son músico, pois imaginaste sempre unha vida super bohemia ou non sei, vivir de festa ou que non tes uns horarios moi claros, é dicir, hai que tratalo como un traballo calquera e se o tratas como tal, dedícaslle o tempo que require e eu penso que sí, que é posible vivir da música. Se o tratas como un traballo máis. Tens que concienciar nese Sí. aspecto. E é un traballo máis, obviamente, pero o que pasa é que actualmente sí que podemos dicir que é complexo. Sempre foi complexo vivir da música. Pero bueno, nunca se sabe. Hai xente que, bueno, que empezou e agora temos vivindo dela, hasta en xogueiras, mesmamente que son colegas nosas. Sí. Tanto, joder, nos nacemos, bueno, nacemos no, joder. Coñecémolas de prácticamente de estar nas foliadas e ahora mesmo son 3 rapazas que viven da música. E nós, pois, nunca se sabe, sabes? Vos iniciades en algún instrumento, no piano ou calquera cousa, nunca se sabe. Realmente hai factor esforzo e hai factor sorte tamén. Claro, e hai que concienciarse de que é un traballo. O estilo de música que toques, é dicir, depende de moitas cousas, pero creemos que si se trata como un traballo e se lle dedicas as mesmas horas que un traballo normal, pois 8 horas ao día, poñamos 8 horas ao día dedicados a ensaiar, a facer publicidade, a gravar non sei que disco ou non sei que colaboración e tal, pois eu... Porque é máis que facer un disco, quero dicir, ou é máis que facer un concerto. Facer un concerto implica ensaios. E eses ensaios son horas de traballo. Hai que tomarlos como tal. As redes agora mesmo é un traballo, o sea, fundamental. Sí, xa non é sacar un single, é sacar o videoclip do single. É dicir, agora é moito máis fácil igual vivir da música porque temos máis ferramentas. E móvese máis. É máis fácil moverse, no aspecto comunicativo temos redes sociais, temos cosas que podemos usar, que están nas nosas maus. Non todo depende agora pois de distribuidoras ou de managers ou tal. Temos algo máis de control como músicos, pero é certo que hai tantos aspectos que hai que cubrir. Xa non é só tocar ben, é o que dicía, ter un bo videoclip, levar non sei que vestimenta ou levar as redes de non sei que forma, é dicir, é máis fácil agora, hai máis ferramentas, pero hai máis ferramentas tamén para traballar, entón si, trátalo como un traballo máis e factor sorte, que tamén está aí, sí. Como credes que evolucionará a música tradicional nos próximos anos? Musicólogo, paso a palabra. Pois, como crees que evoluciona? Mira, ahora a sociedade non se sabe para onde vai, nin cara a onde imos, nin cara a nada. Pero a música sempre foi evolucionando, quero dicir. A gaita, por poñer un instrumento, foise modificando nos tempos, estás adaptando os tempos. Fai nos anos 50, no século pasado, as músicas que se tocaban eran músicas da radio, quero dicir. Adaptábase esa música tradicional, ou esa música que tocaban eles, mesmamente aquí Marentes, o gaiteiro Marentes, o Ramón, o Sergio da Veiga, ou calquera cousa, collían pezas da radio e adaptaban ao tempo. Agora mesmo, que está pasando? Pois hai artistas que nomeábamos antes, Bayuca, Cernadas, Caldo, Tanxugueiras, moitas artistas que se están adaptando aos tempos. Agora, daqui a 10 anos, que pasará? Pois igual, non sei, que se volve de moda tocar, eu que sei, solo percusión e, pois a xente fará as músicas solo percusión, eu que sei, outras linguaxes, eso vai en función da época. Non sei cara a onde imos, ni cara a onde vai o tema, pero a música tradicional vai seguir existindo, vai ter moita vida, o sea, agora mesmo goza dunha vida de moita calidade. Facedenos esta entrevista dentro de 10 anos e xa vos contestamos. Xa vos contestamos. Non sabemos nin como estaremos nós, nin como estará a sociedade en general, Como é a sensación de actuar en directo? Pois, por fases, ao principio nervios, despois estás soltando todo, sabes, como cando estás nun exame que tens que demostrar todo o que sabes, todo o que ensaiaches e todo o que estuveches preparando, entón nervios, despois a fase de demostrar, para min mitad do concerto, así que pasan 3 temas e xa, goce absoluto.
ver a xente bailar ou estar cos teus compañeros, compartir ese momento de risa, de pasalo ben, de nervios tamén. Os nervios disfrútanse, eu creo. Sí, disfrútanse. É un aprendizaxe, digamos. Eu creo que sí. Empezas moi nervioso. Eu, por exemplo, empezo moi nervioso, pero despois vas vendo a xente que disfruta e ti arriba dunha maneira ou outra estás disfrutando tamén. Bueno, moitas gracias por concedernos o tempo. Queremos tamén agradecer ás nosas profes e á Folia de Fonsagrada por axudarnos a facer esta actividade. Tamén a Mario do Ferreiro por concedernos estar aquí. Esperamos que teñades unha boa foliada, unha actuación magnífica. Queremos darvos este detalle, esperamos que vos guste. Que fai? Alá. Vale, hoxe Castaño. Hoxe cenamos. No, hoxe pa gorxa. Ai, sí, para cantar. Pa cantante aquí que jefa. Bueno, mira, teño aquí tamén isto. Guai. Pois moitas gracias a vos por entrevistarnos, por tomar o tempo de coñecer o grupo. Esperamos que nos veñades ver hoxe. Digo eu. Que guai.